Nós decidimos montar unha gandería de cachenas porque nos gustaba a idea, parecíanos atractiva e, sobre todo, porque pensamos que é un proxecto que é rentable económicamente. Se non fora rentable, nós non levaríamos a cabo este proxecto. Un pouco por petición de algún veciño, porque non montades algo e tal, e despois con eles mesmos, que nos deixaron a terra, que nos deixaron todo, pois decidimos montar esta explotación, que empezamos con 7 becerriñas de 6 meses, e hoxe estamos con 52 cabezas de gando. E tamén empezamos a raíz de que no 22 foron os incendios do Courel e da Pola Brollón, que é o incendio registrado máis grande de toda Galicia. E os arredores dos pueblos que están abandonados, xa se viu no Courel, que arderon pueblos, arderon casas, e tamén isto é unha maneira de defensa do pueblo de unha maneira rentable. Bueno, os cierres consta de 3 alambres e varillas de ferro corrugado de 12. É un cierre moi sencillo, é moi fácil de facer, e contamos aproximadamente con igual 5 kilómetros de cierres, máis ou menos desas características, e tamén contamos con unhas, creo que 12 bañeras que lle temos repartidas por as fincas, e que tamén con uns, non sei, 2 kilómetros ou así de tubos, todos tamén da auga da traída do pueblo que nos cedeu o pueblo. Temos todo bastante ben preparado. E nada, as parcelas contamos con sobre 35 hectáreas, máis ou menos, todas cedidas, temos que recalcar isto, todas cedidas por os nosos veciños e as nosas veciñas, que sin eles, lóxicamente, xa sería imposible ter gando ningún. Eles animáronnos e apoiáronnos, e aí están todos os días, casi todos os días nos chaman: «Oye, hai esta finca aquí, a ver se a queredes, se vos interesa, tal, que podedes pegar con outra ou tal». E, bueno, é unha cousa a ter en conta, eso de que non teñas nin un metro cuadrado de terra, eles che proporcionen toda a terra que temos a día de hoxe. Nos escollemos raza cachena un pouco porque é a raza autóctona máis característica, dentro das autóctonas, como polos cornos, por como é, pola fama tamén que ten a carne, de calidade e así, e despois tamén pola rusticidade que ten, o dura que é ante enfermidades, ante as inclemencias do tempo, porque nós sempre as temos fora, nós non temos cortes, non temos nada, e despois tamén pola facilidade de parto. O sea, non ter que estar pendientes de asistir ningún partos para non baixar moitísimo a carga de traballo. Nós o manexo que facemos é cambios diarios a parcelas. As nosas parcelas son témolas divididas en parcelas de 3.000, 4.000, 5.000 metros, máis ou menos, e cada día ou cada día e medio vamos cambiando a parcela. E así elas están comendo erva nova constantemente, e ao final facemos o ano e andamos nas 4 ou 5 pasadas anuais. Por lo tanto, se o ano ten 365 días, estamos comendo unha parcela 4 días ao ano, son 361 días de descanso. Entón, desa maneira, conseguimos que haxa pasto máis tempo e conseguir que teñamos que dar menos forraxe, menos insumos externos, por tanto, unha ganadería máis barata, ten menos custo. Pois nós co lobo non tivemos, levamos 2 anos, tampouco levamos moito tempo, e a verdade que nunca tivemos ningún problema. E si que hai lobos aquí cerca. Tamén eu creo que, nós non temos ninguna medida aparte do pastor eléctrico, dun alambre, que o lobo, se quere, pasa perfectamente. Para el non é problema. Pero tamén creo que o ter parcelas pequenas, en espacios pequenos, tanto número de animais, é máis difícil que o lobo lles entre, é máis difícil que colla un becerro despistado, unha vaca sola por aí despistada, estas fan piñas, e deféndese, teñen uns cornos para defenderse del. E por ahora non tivemos problema, algún día igual pode ser que empecemos a ter, pode ser. O maior problema, o máis grande que tuvemos hasta ahora é a burocracia que exixe a administración para ter 52 cabezas de gando como temos agora. É terrible todo o papeleo que che poden pedir, podes botar días e días e días, e vas hoxe pedir un papel, falta che outro. Entón, é unha cousa que é incomprensible nun sitio como en Galicia, que por exemplo, che pidan arriendos de parcelas como nós para 35 hectáreas que temos, que temos 370 parcelas, e que che pidan arriendos, temos fincas de 100 metros cuadrados, e de arriendos, e veña papeles por todos os lados, é unha cousa que é incomprensible total. As perspectivas son, de momento, estabilizarse co gando que temos sin aumentar, tratar de irnos desfacendo
das crías que temos, principalmente se poden ser para a vida, é o que nós queremos, e senón pois para a morte. Pois o día de mañá igual seguir medrando, pero de pasado mañá, a poder ser.